Aquí andamos como un cabaleiro medieval, un cabaleiro da Orden do Temple. Estou no castelo de Santa María da Feira, en Portugal, na feira. Bueno, agora mirar, estou nun túnel que recorría todo o lateral da muralla, no que estaban aí os sitios para defender a muralla. Impresionante, o sitio, moi impresionante. Vamos aí a luz. Xa veredes, mirar o ancho da muralla, unha fortaleza militar, non había moita así de luxos para, como dicirlo, non? Como para ostentar poder, senón que estaba máis ben dirixida a defensa. Curiosidade deste castelo é que todas as aguas están nunha loma, a defensa era no alto. Aquí debaixo, onde estou eu, hai un enorme depósito, porque todas as augas da chuva iban canalizadas hacia este sitio para logo, se había un asedio ter agua donde beber, claro. E agora xa estou no exterior. Mirad. É grandísimo. Logo hai por fotos de algún rincón do castelo. Pero é enormemente grande. Ten unha foto aquí no patio, hai os restos duns sarcófagos tamén, quizás dos orígenes do castelo. Veremos, o sitio é bonito. Agora mesmo estaban todos montando aí un atrezo brutal, todo o pueblo de Feira, porque se vai facer a festa medieval. Polo que pinta moi ben o decorado que está metendo todo por aí na subida ao castelo e no entorno do castelo. Que un dos espectáculos parece ser que neste castelo hai unha loita, un dos espectáculos que se vai celebrar aquí, hai unha loita entre un dragón, cabaleiros, princesa, todas xentes daquela época. Entón, se queredes, eu non me paga nada nin o goberno da República Portuguesa, nin a Cámara Municipal, pero o sitio pinta moi ben. Eu deixo-vos, vou a dar unha botilla máis, tirar unhas fotos, e logo, se queredes saber algo máis, pois, aí xa veremos do Castelo da Feira. Vale, ala, ata loguinho, bo día.